A Rúa Cunchidos, no lugar de Estribela, en Pontevedra, amencía hoxe cun continuo ir e vir de axentes da policía. Ao redor das 5 da madrugada, na casa número 31 da rúa, un home mataba a unha muller de 33 anos, agredindo-a cun arma branca e dándolle varios golpes na cabeza. A única persona que está dentro que sintió fue mi cuñada a las 4 de la mañana, así que estaban a gritos y demás, y pues ya no sabemos mucho más que eso, que había matado ahí a la persona que estaba viviendo aí. Moitos dos veciños aseguraban que non escoitaran nada do que sucedeu nesta vivenda durante a madrugada e os que o fixeron non lle deron importancia. A casa levaba anos ocupada e eran frecuentes os problemas entre os habitantes. Cos veciños nunca tuvemos nada, as cosas sempre foron entre eles. Pasou o que tiña que pasar, porque ao que anda mala cousa ao final. Unha das persoas que si escoitou o alboroto na casa foi o neto dunha das veciñas. Segundo explicou a súa nai, de madrugada sentiu como alguén pedía axuda. Cando marchou a traballar atopouse xa cunha quincena de policías e co presunto autor do crime esposado e ensanguentado. Todo era entre ellos, pero mucha violencia, muchos gritos, muchas noches sin oyéndolos y demás, y llega un momento que ya no les haces ni caso, ¿no? Y ya 2 o 3 ocasiones ya hubo violencia de eso, con sangre, con hospital, con todo. Ni nos enteramos de nada, eu entereime cando salín para levar o rapaz a parada do autobús, encontrei xa a policía judicial e todo. O home foi detido pola Policía Local de Marín e trasladado despois pola Policía Nacional aos calabozos da Comisaría de Pontevedra. El non mantiña unha relación sentimental coa vítima, polo que a policía descarta un crime machista. As pesquisas apuntan a que estivo relacionado co consumo e o tráfico de drogas. A investigación continúa aberta.